Saúdos, como están? A finca do Espiño volve ao primeiro plano da actualidade faino porque dela tamén se fala no sumario da Pokémon. Nunha das moitas conversas gravadas ao abeiro desta operación, Ángel Espadas relata a exconcelleira Paula Prado que foi o abogado de Layetana, a empresa promotora da finca do Espiño, o que propuxo a fichaxe dun novo xefe de urbanismo pro Concello. Esa conversa tivo lugar o 18 de abril de 2012, só 2 días despois de que Gerardo Conderroa deixara a alcaldía de Santiago. En el Espadas tamén recoñece que o Concello ia sair perdendo ca operación urbanística que o rexedor puxera en marcha con Layetana. Unha versión dos feitos que hoxe negou rotundamente a concelleira de Urbanismo, María Pardo. A operación da finca do Espiño foi un dos asuntos que máis críticas lle motivou a Gerardo Conderroa durante o seu paso pola alcaldía de Santiago, porque a oposición sempre viu que detrás dela había un auténtico pelotazo urbanístico. PSOE e BNG chegaron a denunciar o cese de 4 funcionarios do Departamento de Urbanismo contrarios ao acordo que o ex-rexedor pretendía asinar coa inmobiliaria Layetana. Agora unha conversa recollida no sumario da Operación Pokémon podería avalar esa tese porque nela o ex-asesor de Conderroa, Ángel Espadas, relatalle a exconcelleira Paula Prado que foi o abogado de Layetana o que recomendou a fichaxe do novo xefe de urbanismo do Concello. Unha información que a edil de Urbanismo María Pardo rexeita de forma contundente. A concelleira defendeu a xestión dese funcionario, pero tamén toda a tramitación da finca do Espiño. Fixo ata tal punto que asegurou que dimitirá se demostra que algo se puido facer mellor nesa operación. Pongo la mano en el fuego por las gestiones que se hicieron en el Departamento de Planeamiento del Concello de Santiago desde que yo estoy al frente de él. Pero así lo digo, de claro. Y si me equivoco, dimitiré, y así lo digo. Así de claro lo tengo. María Pardo cree que a conversa entre Ángel Espadas e Paula Prado demostra a falta de información que tiñan os dous sobre o tema. Ademais, enmarca no clima que se vivía neses momentos no Concello, só 2 días despois da dimisión de Conderroa. Y lo que digan las personas que tengan poco conocimiento del tema, que no tengan pruebas y que quieran hablar entre ellos y que además una de las frases que dicen a continuación a estos hay que desacreditarlos, pues realmente me dan muy poco crédito esas conversaciones. No, sé perfectamente a quién se refiere. Leeros el sumario vosotros tamén, que yo llevo muchas noches sin dormir. A voceira do Goberno tamén quixo recuar despois de ter dito onte en Radio Obradoiro que, de ser certo as informacións sobre Adrián Varela, habería que tomar algunha medida e tería que partir del. María Pardo di que fixo esas declaracións antes de escoitar as explicacións do concelleiro de Deportes, que dá por boas. A mí me valen que él ha dicho que no tomó ningún tipo de medida ni llevó a cabo ningún tipo de medida para hacer efectivo el calentón que tuvo. Vuelvo a decir, creo que a cualquiera de nosotros, y yo creo que ya basta de ser fariseos a veces, cualquiera de nosotros, si nos cogen las conversaciones, más de una vez habremos dicho yo a esta me la cargo o yo a esta lo que sea. María Pardo volveu lamentar que o segredo de sumario fora levantado só parcialmente. O resultado, di, é que se publiquen informacións sesgadas e parciais e non as explicacións que deron os imputados ante a xuíza Pilar de Lara. A voceira do Goberno volveu reclamar que non se fagan xuízos paralelos. Pois sobre o publicado hoxe sobre a finca do Espiño tamén falou o voceiro do PSOE. Paco Reyes cree que as conversas recollidas no sumario da Operación Pokémon poñen de manifesto que os socialistas tiñan razón cando denunciaban as irregularidades do protocolo e do convenio asinado entre Gerardo Conderroa e Layetana. Pro edil, as transcripcións tamén poñen de relevo que había non só consentidores, senón tamén coñecedores e encubridores da situación. Entre eles Reyes cita a actual voceira do PPDG, Paula Prado. Por unha banda hai coñecedores, por outra banda haberá consentidores, por outra banda teremos que ver se existiron encubridores. Pero claro, o que sorprende é que concretamente no que fai referencia a esta conversa transcrita da finca do Espiño aparece nin máis nin menos que o que hoxe en día é a voceira para toda Galicia do Partido Popular, dona Paula Prado, que o que se ve que era coñecedora dun proceso no que demais están a decir que efectivamente que non hai incremento das plusvalías sino un decremento. E claro, a pregunta é que se fixo nese momento cando se tivo coñecemento.
E así as cousas, a Xunta de Persoal do Concello convocou unha manifestación para mañá ás 12 do mediodía na Praza do Obradoiro. Os sindicatos fan un chamamento a toda a cidadanía para que se sume a esta concentración e amose que Santiago non se merece este goberno. Ademais, volven pedir a dimisión ou o cese de Adrián Varela tras coñecerse que pediu o despido dunha traballadora por ser a muller dun sindicalista. A Xunta de Persoal do Concello celebrou esta mañá unha reunión de urxencia para decidir as medidas que van adoptar ante o que cualifican como clima de corrupción xeralizada no Pazo de Raxoi. No encontro, o que non asistiron nin o Sindicato da Policía nin o CESIF, acordouse convocar unha manifestación para mañá ao mediodía na Praza do Obradoiro. Os sindicatos queren que a concentración se sumen todos os composteláns. Facer un chamamento tamén á ciudadanía de Compostela, concentrarnos no Concello para manifestar a nosa repulsa e para pedir xa con contundencia a dimisión de todos estes personaxes, a fulminación inmediata por parte do alcalde. Non pode o alcalde permitirse ter un concelleiro delegado delegado das súas funciones, que siga manténdose así. As centrais tamén volveron pedir a dimisión ou o cese de Adrián Varela tras coñecerse que lle pediu a Vendex que despedira a muller dun sindicalista. A Xunta de Persoal non lle valen as desculpas do concelleiro de Deportes e lamenta que a voceira do goberno, María Pardo, si as dea por boas. Os sindicatos creen que os membros do goberno se están tapando uns aos outros. Pero isto que é? De que estamos falando? Tapándonos uns a outros? Ou aquí unha perna tapa a outra? Ou é que tanto ten un como outro, que ao mellor non o poden cesar, pois porque precisamente o mandato viña de arriba, que é o que decíamos onte. Aquí todo indica que, claro, temos a certeza, claro que temos a certeza, xa se verá no seu momento, de que o señor de Vendes actuaba e o señor Adrián Varela actuaba ante os responsables de Vendes por mandato de arriba. A marxe da concentración de mañá, a Xunta de Persoal non descarta novas mobilizacións. Ademais, mantean a súa decisión de romper calquera diálogo co goberno compostelán. E o presidente da Xunta ratificou hoxe o seu interese por coñecer o contido completo do sumario da Pokémon e afirmou que ata entón non se pode pronunciar sobre este asunto con maior contundencia. Ademais, Alberto Núñez Feijóo, na rolda de prensa posterior ao Consello da Xunta, asegurou que o seu partido xa actuou ante esta operación, de forma que hai 2 alcaldes, algún concelleiro e un xefe de gabinete que deixaron os seus cargos. O líder do PPDG referíase ao exrexedor de Boqueixón, Adolfo Gacio, e o de Santiago, Gerardo Conderroa, se ben este último dimitiu tras coñecerse que cometera fraude fiscal. En canto á voceira do PPDG, que protagoniza moitas das conversas gravadas na Pokémon, Núñez Feijóo sinalou que polo de agora non hai nada que indique que Paula Prado ten algunha responsabilidade nesta trama, xa que logo dixo mantén a súa confianza na exconcelleira compostelá. A conexión desa estrada coa nacional. Das queixas da Xunta de Persoal do Concello as do Comité de Centros do Hospital Clínico, que hoxe quixo afondar nas denuncias feitas onte polo sindicato Omega en relación á situación das urxencias. Todas as centrais coinciden en que hai carencia de material e de persoal, o que redunda nunha mala situación dos doentes. O comité relata un panorama no servizo con pacientes agardando nos corredores, enfermos de gripe A sen aillar e doentes que poden estar ata 6 días esperando por unha cama. O Comité de Centros do Chus, que aglutina todos os sindicatos con representación no clínico, ofreceron hoxe unha rolda de prensa para denunciar a situación que se está a vivir nas urxencias. O primeiro problema ten que ver ca falta de persoal e de material. A carencia de material que tamén ten este servizo, como son pois cadeiras de rodas, padiolas, termómetros, tubos de analítica, sondas e todo tipo de material que se necesita nun servizo de urxencias. Isto tamén se incrementou debido á privatización do servizo do almacén de suministros. E todo isto pois dificulta o traballo con normalidade e a asistencia sanitaria de calidade. E que aseguran abriuse unha nova sala no servizo, pero non se reforzou o persoal. A situación chega a tal punto que os doentes agardan para seren atendidos nos corredores e poden estar ata 6 días por unha cama en planta. Os sindicatos falan de falta de seguridade tanto para os pacientes como para os propios traballadores. A situación, din, é dantesca. Situacións que eu atreveríame a chamar incluso dantescas. Con exploracións dos pacientes nos pasillos, a petición de probas dos pacientes nos mesmos corredores e un deterioro xeral da asistencia no servicio. A parte
da problemática que nos atopamos os traballadores a hora de atender a un doente, como é a búsqueda dun termómetro, dun tensímetro, dun tubo de analítica. De momento non hai intención de convocar unha folga no servizo. Iso si, haberá concentracións todos os xoves no hall do clínico para denunciar unha situación que os sindicatos relacionan ca privatización de moitos servizos auxiliares, como do almacén de subministros. Dende a xerencia do Chus recoñecen un aumento dos doentes que acuden a urxencias por mor do pico da gripe e das doenzas respiratorias. Iso si, aseguran que o cadro de persoal foi reforzado non só nese departamento, senón en todo o hospital. Ademais, a xerencia explica que hai só uns días que urxencias superou exitosamente unha auditoría de calidade, o que demostra que o servizo está funcionando de xeito correcto. Volvemos ao Pazo de Raxoi. O PSOE volveu denunciar hoxe posibles irregularidades no convenio para construir a rotonda entre as rúas Galeras e García Sabel. Paco Reyes explica que, ademais de faltar informes, o acordo coa empresa que vai realizar a obra non foi o pleno. O concelleiro socialista insiste en que parte da actuación se vai realizar non só clasificado como ben de dominio público, o que obrigaría a súa aprobación pola Corporación Municipal. Os socialistas continúan a voltas ca rotonda que se vai construir na intersección da Rúa Galeras con García Sabel. Se a semana pasada denunciaban a falta de informes técnicos que avalen a necesidade desta glorieta, hoxe o voceiro socialista poñía en dúbida a legalidade do convenio asinado entre a empresa concesionaria do aparcadoiro da zona, que executará as obras, e o Concello. E que explicou Paco Reyes, a parcela na que se vai realizar unha nova entrada ao estacionamento está considerada ben de dominio público. O que nos entendemos esta modificación dun ben de dominio público cara a uso privativo non foi levado ao pleno. Polo tanto, non entendemos como se pudo firmar un convenio cunas condicións que tiñan que ser aprobadas en pleno e non se levou a pleno, polo tanto, non está aprobado en pleno. É por iso que o PSOE ven de presentar por rexistro unha nova pregunta solicitando un informe que avale que se pode cambiar a clasificación dese solo sen pasar polo pleno. Os socialistas non descartan tomar outras medidas, pero agardarán a resposta que lle dé o Goberno. E damoslles conta agora dos acordos adoptados na Xunta de Goberno celebrada hoxe e na reunión que o Executivo mantivo o pasado venres. Na xuntanza ordinaria desta mañá, poucos asuntos de interese, máis alá da petición de varias subvencións. O Goberno local acordou solicitarlle á Deputación da Coruña a axuda pro programa de animación e dinamización digital dos centros socioculturais do rural por un importe de 175.000 euros. O mesmo organismo provincial vaiselle solicitar outra subvención pro mantemento do Centro Sociocultural do Ensanche, neste caso de 144.000 euros. Doutra banda, a Xunta de Goberno deu conta de dúas subvencións para programas de prevención das drogodependencias, subvencións que abondarán para financiar todas as actividades da UMAD. En canto á Xunta de Goberno extraordinaria do pasado venres, destacan dous acordos. O primeiro foi a aprobación do proxecto para conectar as rúas Manuel Vázquez Cacharrón e Canfranc, de xeito que se poida acceder ao sub-7 da Ponte Pedriña dende a rotonda situada na parte baixa do Centro Comercial Compostela. O segundo acordo foi a prórroga das obras da Rúa de San Pedro por mor das condicións meteorolóxicas. Os traballos deberán rematar agora a finais de marzo. Yo calculo que era sobre el 12, 15 de noviembre, la memoria que tengo. Posteriormente se retrasaron para el 5 de febrero y esta es la segunda prórroga, en la cual pues estamos hablando de finales de marzo. Y solo tengo que decir respecto a esto que no se va a poner el adoquín ni la piedra en mojado, porque no fragua y porque después tiene consecuencias peores en cuanto al resultado final de la obra. Voy a esperar a que haya las condiciones necesarias para la ejecución correcta de esa obra. Sé que es un fastidio. E achegámonos ata a parroquia de Lavacolla. O alcalde Ángel Currás e a xerente do consorcio María Antón quixeron comprobar hoxe os resultados dos traballos executados na capela de San Roque da Sabugueira. Deles encargouse a Oficina Técnica do Organismo Interadministrativo. Os traballos centráronse na recuperación do adro e do soportal da ermida. Tamén se actuou na nave da Basílica, que requería unha limpeza a fondo e presentaba varias tellas rotas, e aproveitouse para limpar a vexetación dos arredores. A actuación contou cun orzamento de 20.000 euros e foi realizada pola arquitecta Idoia Camiruaga. Como saben, a capela de finais do século XVIII atópase en pleno camiño francés. Castrosúa, unha das empresas máis importantes de Santiago, investirá este ano máis d'1 millón de euros na modernización dos seus equipos e na mellora da produtividade. Anunciaba o presidente do grupo, Juan Luis Castro, que ocupa o cargo dende hai pouco máis dun mes. O fillo do fundador da firma quixo presentarse esta mañá nun almorzo ante os medios de comunicación.
O futuro das empresas familiares pasa pola profesionalización. Teno moi claro o novo presidente do Grupo Castrosúa, Juan Luis Castro, que ocupa o cargo dende hai pouco máis dun mes. Tanto é así que hoxe anunciou que a empresa vai investir este ano máis d'1 millón de euros en novos equipos e en melloras da produtividade. Estos son tiempos de crisis, son tiempos difíciles. Evidentemente, nuestra empresa no ha sido ajena a este periodo de dificultad, pero evidentemente hay una máxima en la que creemos al 100%, que es sin inversión no hay crecimiento. O Grupo Castrosúa espera facturar este ano máis de 40 millóns de euros. A empresa fabricará máis de 300 autobuses, vehículos que chegarán a países como Lituania, onde afirma vende gañar un concurso pro suministro de 10 autocares híbridos e máis de 80 carrocerías urbanas. Juan Luis Castro salientou ademais o compromiso da empresa co medio ambiente, avalado polas certificacións de calidade ISO 14001 e ISO 9001. Nosotros estamos muy comprometidos con el transporte urbano sostenible y, lógicamente, esta certificación está en consonancia con ese espíritu en cuanto a cómo son nuestros procesos de producción y cómo somos capaces de reducir el impacto de los procesos que se producen en la empresa en cuanto al medio ambiente. Cunhas instalacións de 90.000 metros cadrados, Castrosúa conta actualmente con máis de 400 empregados. A empresa botou a andar nos anos 40 da man de José Castro, pai do actual presidente e que ocupará agora o cargo de presidente de honra. Achegámoslle xa algunhas propostas pro seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. E da man de Meteo Galicia coñecemos de seguido as previsións do tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Un novo sistema depresionario moverase mañá moi preto de Galicia, deixando ceos anubrados con chubascos máis frecuentes nas provincias atlánticas. As temperaturas baixarán e os ventos soprando sudoeste moderados no litoral e fortes no interior. No sábado os ventos do oeste deixarán nos ceos con intervalos anubrados e chubascos generalizados acompañados de aparato eléctrico de Saraiva. A cota de neve situarase nos 800 metros. As temperaturas non cambiarán e o vento será do oeste forte no litoral norte e moderado no resto. Pro domingo agárdase a chegada dunha nova borrasca, así os ceos estarán anubrados con chuvias máis persistentes pola tarde e noite. As temperaturas mínimas baixarán, pero as máximas irán en moderado ascenso. Os ventos serán do sur, moderados pola mañá e máis fortes pola tarde. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chubascos máis persistentes pola tarde. O vento soprará do suroeste, moderado pola mañá e forte pola tarde, e as temperaturas baixarán. A máxima será de 10 graus e a mínima quedará en 6. No sábado os ceos presentarán intervalos anubrados con chubascos, os ventos serán moderados do oeste e as temperaturas subirán lixeiramente. Pro domingo agárdanse ceos anubrados con chubascos máis intensos pola tarde e noite. O vento será moderado do sudoeste pola mañá e do sur pola tarde. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas subirán lixeiramente.
Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Que a información do tempo rematan as novas, poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro ou del Correo Gallego. Nos volvemos mañá a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.